Bos días, iniciamos a sesión do Pleno Extraordinario Municipal convocado para as 12 con dous puntos de orden do día. O primeiro, a delegación á Deputación da Coruña do control financiero en materia de subvencións e servicios municipais xestionados indirectamente. Aquí xa se trouxe a pleno, xa se aprobou por unanimidade e a Diputación pideunos a celebración de outro pleno. Un dos últimos párrafos, tes aí para ler, por favor, dos últimos párrafos da folla 3 da páxina 3. É que, a pesar de que estuvo en exposición pública e non houve ninguna reclamación, co cal pasaría definitivo, a Diputación prefire que se tome un acordo expreso de aprobación definitiva. Por eso vai a este pleno para aprobación definitiva, despois de non ter ninguna reclamación. Estuvo exposto a público, non houve ninguna reclamación e a Diputación quere que tomemos un acordo definitivo. Entón, polo tanto, vou dar un turno a cada portavoz por se teñen algo que añadir, pero, portavoz do Partido Popular. Si nós non temos nada que engadir, imos a votar a favor igual que votamos no pleno anterior, é un mero trámite, nada máis. Moi ben, moitas gracias, portavoz do Partido Socialista. Si, nada, é continuar o trámite que correspondente, nada máis, vamos a votar a favor tamén. Portavoz de Unidade Veciñal. Ben, bo día. Nada, confirmar o voto favorable da Unidade Veciñal como fixo na aprobación inicial, recalcar os dous argumentos que dixemos naquele momento, que descargaba parte do traballo de fiscalización vai nos permitir dedicar ese esforzo e enfocalo a outras accións importantes, e despois que a nivel de transparencia tamén nos parece positivo que o control financeiro económico e de fiscalización que sea por medio dunha entidade pública como a Diputación, polo tanto, non cambiou nada desde aquela e a Unidade Veciñal vai votar a favor. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Bos días a todas. Nós tamén imos a continuar coa tramitación, igual que no anterior pleno, pois vamos a ratificar aquel acordo no día de hoxe, nada máis. Moitas gracias. Pois pasemos ás votacións. Votos a favor da delegación. Apróbase por unanimidade dos presentes. E segundo punto de orde do día, nomeamento Secretaría de Xulgado de Paz de Dodro. Desde a xubilación do anterior secretario do xulgado, ocurrida neste mandato nos que nos toca a nós, estuvemos revisando toda a documentación deste traballador, desta persoa que exercía as labores de secretario do xulgado, e, hai consta un informe, unha proposta miña, un informe de Secretaría de Intervención na documentación do Pleno, polo que se nos facía prácticamente moi difícil outra contratación, etc. Esta persona estaba no seu momento traballando no Concello de Rois e no Concello de Dodro, viña dunha situación anterior que se viña arrastrando, e cando intentamos retomar este asunto, pois fíxenos moi complicado. Finalmente a lei di que unha funcionaria ou unha laboral fixa indefinida do Concello, unha persoa, un traballador, podería facerse cargo deste traballo. Fixemos unha consulta para ver que traballador ou traballadora estaba interesado en recibir este cargo, en exercelo, en desempeñalo, e finalmente a traballadora funcionaria Ana María Rial da Fonte aceptou a proposta e o ofrecemento que lle fixo este alcalde, e que vai a ser nomeada, salvo que aquí se decida outra cousa en contra, secretaria do Xulgado de Paz de Dodro. Eu, voulle dar unha volta tamén, un turno a cada portavoz para que expresen a súa opinión sobre este asunto. Portavoz do Partido Popular, por favor. Si, nós non temos nada que decir en contra do tema, parecenos ben. O que si queríamos preguntar, como se vai facer cargo unha funcionaria, é se o horario do xulgado de paz vai a seguir sendo pola tarde ou pasará a mañán, un pouco por información, máis que por outra cousa. Pois, hoxe é o nomeamento, á tarde estaremos ca xuíza de paz para tratar de que isto se cubra o máis tempo posible. Poñerémolo aquí, é posible que sea solo pola mañán, que coincida co seu horario laboral, para facer ya a traballadora
máis levadeiro a función que ten que exercer. Pois pola nosa parte non hai ningún caso nada en contrario e votaremos a favor. Moi ben, portavoz do Partido Socialista. Sí, nada máis agradecerlle a Ana Rial o que se fixera cargo deste cometido. Moitas gracias. Portavoz da Unidade Veciñal. Pois nada, a persoa cumple os requisitos que marca a lei para estes casos, a persoa acepta o nomeamento de secretaria do Xulgado de Paz e do Consello de Dodro, e a Unidade Veciñal de Dodro vai a votar a favor, claro. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, pois como o resto do pleno das persoas presentes tamén estamos agradecidos de que aparecera e que asuma este cometido a traballadora do Concello e, polo tanto, o BNG vai a votar a favor. Pois nada máis, vamos a proceder á votación. Eu antes de nada, pois tamén, a pesar de que creo que xo dixen, que conste tamén outra vez o agradecemento personal a Ana por, bueno, pois botarnos unha man neste trance que resultou máis complicado do que nos pensábamos. Votos a favor do nomeamento da Secretaría de Xulgado de Paz? Votos en contra ningún, por unanimidade queda nomeado. Gracias por vir e bueno, entendendo a situación. Hasta a próxima. Levántase a sesión.